Moi boas noites a todos, de verdad que estou encantada de estar aquí en Pazos. Espero que pasemos un bon rato, ¿no? Compartades conmigo a miña música. E antes de nada, gustaría presentarvos as persoas que esta noite me acompañan arriba deste escenario. Así que, por favor, aplaudide ben forte. Por aquí a miña man dereita encontrase un gran guitarrista e, sobre todo, ahora un cantautor que está descubrindo a nosa terra Galicia. Un gran aplauso para Xavier Pérez. E a miña man esquerda encontrase o produtor dos meus discos, autor da maior parte das cancións que eu canto. El é rioxano, así que pediríamos un gran aplauso para Chema Purón.